Bueno, hola, moi bons días, moitas gracias. Moitas gracias á Universidade da Coruña, verdad, un placer que nos escollades, que pensedes en Amega para falarmos hoxe un pouco da realidade dos medios en galego e da importancia que temos ao longo da historia na dignificación da nosa lingua. Bueno, son Ubaldo Cerqueiro, son o responsable do diario digital Que pasa na Costa, da Costa da Morte, que levamos 19 anos poñendo o hiperlocal aí como argumento principal do noso xornalismo, da nosa comunicación. Ademais, estamos de Noraboa, que vimos de recibir un premio PEL da Diputación para a nosa trayectoria empresarial e a verdade é que nos enche de orgullo e satisfacción un recoñecemento como ese e entonces estamos moi contentos de compartilo. Eu son, ademais, socio fundador da Asociación de Medios en Galego, da Amega, actual secretario, creo, e vamos falar un pouco tamén da Amega, pero vamos facer tamén un repaso máis tamén polos nosos proxectos. Temos con nos a Rebeca Munín, hola Rebeca, que é directora da revista Pincha, ademais é a vicepresidenta da Asociación de Medios en Galego. Temos a Xurxo Salgado, que é director do Galicia Confidencial, o decano dos digitais galegos, e ademais ten outros proxectos vinculados tamén co patrimonio, coa historia, como Historia de Galicia ou Neofalantes, e tamén é socio fundador da Amega. E temos a María Ovelleiro, hola María, que foi directora do Nos Diario, estivo na creación deses sermos e agora é profesora de primaria, aínda que o seu amor polo xornalismo igual a devolve as teclas. Imos falar un pouco os tres da realidade actual, un pouco nos dicían da universidade que queríamos falar tamén da importancia da memoria histórica, de utilizar os medios como arma para controlar un pouco os bulos, pero queremos empezar un pouco máis atrás. A Amega naceu no 2012-2013 e un dos fíos que escollemos para a nosa actividade foi a creación do primeiro xornal en galego, que é o tío Marcos da Portela, que montou un gran pioneiro como Valentín Lamas Carvajal, unha persona cega de Ourense, pouco coñecida no resto de Galicia, ao meu entender. Conseguimos que o Parlamento de Galicia instalase o 7 de febreiro, que foi o día da súa primeira publicación, como o Día dos Medios en Galego. É un pouco un dos fíos principais de actuación que temos na nosa asociación. Este ano, de feito, estamos celebrando o 150 aniversario, fixemos unhas xornadas moi importantes ano en febreiro e aínda no outono volveremos facer algunha actividade, incluso ca 11 alrededor da súa figura. Este foi un pouco o pioneiro que nos abriu o camiño ao resto de medios que hoxendía estamos en Galicia, e a veces pensamos un pouco que os medios en galego son moi pouquiños ou hai moi pouca realidade, pero cando nos poñemos a avaliar atopamos unha realidade mediática moi diversa. Estes anos estivemos facendo unha colleita de medios en galego e atopamos hasta 140, cousas moi pequeniñas algunhas, outras moi de nicho, outras tal. Este é un mapa que nos fixo Óscar Barral, que nos cediu, que está en continua actualización, porque, bueno, a maioría somos medios pequeniños e uns van, outros veñen, a realidade é complicada de manter, pero ver que toda a xeografía galega está impresa en galego, a verdade é que é unha gran satisfacción. Ademais, temos tamén outro elemento moi interesante, que é unha guía didáctica que fixemos este ano a través de Mazarelos, outro dos medios en galego, e que é unha guía moi interesante que podedes levar, incluso os mestres de secundaria poden levar aos seus institutos, sobre a historia dos medios en galego, que ten tamén unha importante parte de medios actuais. É unha guía moi interesante. Entón, para ir avanzando, despois deste primeiro repaso, vamos a darlle paso a Xurxo Salgado, que ademais de xornalista, a súa paixón é o patrimonio, a arqueoloxía e demais, e que nos vai falar un pouco, ademais
do seu Galicia Confidencial, pois nos vai falar un pouco tamén de Historia de Galicia e Neofalantes, que son dous dos medios concretos aí, singulares, máis interesantes a hora da recuperación lingüística e da recuperación patrimonial do noso país. Graciñas, Ubaldo, bons días a todos e a todas. A verdade é un placer estar aquí con todos e todas. Hola, agora sí. Ben, creo que se me escoitaba tamén. Agradecer tamén a Sol e a Universidade da Coruña todo o traballo que están realizando para estas jornadas, que creo que son ben merecedoras precisamente do interese pola nosa lingua. Eu vou estar aquí en calidade de xornalista, principalmente. Son xornalista, sempre me sentín xornalista, e, sobre todo, e ante todo, defensor da lingua galega. Xa, dende que teño uso de razón. Xa no instituto, facendo o primeiro xornal do instituto no que estaba, o Para Quen Queira, que era un xornal íntegramente en galego nun momento no que xa o galego empezaba a decrecer, e desde ese momento ata hoxe. Eu tuve a sorte ou a desgraza, según se mire, de comezar en información política, son un apaixonado da política. O que pasa é que levo xa, nos últimos anos, estou xa un pouco farto da política, é algo que, digamos, coñezo a moitos políticos, coñezo moito o mundo da política. Me fun desencantando da política tamén, por diversas razóns. Por que vos falo de política? Porque realmente o cerne de Galicia Confidencial nace da política. Nace nun momento no que eu era, a principios deste século, corresponsal de política de Europa Press, e vexo que hai un déficit importante a hora de falar de política e sobre todo de facelo en galego. Entón, nese momento, ano 2003, decido contar o que non me deixaban contar no medio no que traballaba e que non se falaba diso noutros medios de comunicación, un blog. Naquele momento blogs estaban de moda, e lancei esta iniciativa. Era unha iniciativa persoal que eu facía nos meus momentos libres, con dous obxectivos principais: falar do que outros medios non falaban, e despois, e o segundo era facelo en galego, porque eu onde traballaba era unha xencia na que non podía falar nin escribir en galego. Curiosamente, eu traballei ao longo da miña vida profesional en bastantes medios de comunicación, e só nun deles, a parte do meu medio de comunicación, puiden facelo en galego, que foi na miña etapa como director da nosa Terra Digital. Co cual notaba que hai un déficit bastante importante cando temos unha comunidade galego-falante bastante importante. Logo falaremos diso. Esta semana, curiosamente, coincidía con colegas cataláns, colegas vascos, e falábamos deste fenómeno, e falábamos de como en algúns sitios están recuperando os seus idiomas e en outros, por desgraza, debido ás políticas que temos, é todo o contrario. E, bueno, decido montar este blog que co tempo se convirte nun medio de comunicación, vale? E os principais soportes de Galicia Confidencial, e iso sempre o tivemos claro, foron a defensa do idioma, a súa normalización e a promoción do seu uso, dende sempre. Non hubo ningún tipo de debate. Hubo xente que cando, digamos, demos o salto á profesionalización, decía: pero como non intentas nun tema como a política, que precisamente quero falar de política, quero facelo en galego. Nunca houbo dúbida nese sentido. Que ao longo destes anos, que xa son moitos, xa pasaron, casi, desde o 2003, xa vedes que o que pasou ao longo destes anos,
e pasamos por momentos altos e por momentos baixos. Digo por qué baixos, porque eu pasei un momento no que o meu medio de comunicación no 2007, 2008, 2009, 2010 quedou como único medio de comunicación, digamos, a nivel galego que se podía ler, vale? Exclui os medios locais, que había, afortunadamente, e deso falarán despois tamén Ubaldo, os medios especializados, ou Rebeca, había unha serie de medios locais que sí seguían utilizando o idioma galego, pero eu vivi unha etapa moi dura na que quedamos prácticamente sós. E había que me decía, bueno, pois mellor, porque se estades sós crecedes en audiencia. E eu dicía, a min a audiencia é de menos. Para min é unha tristeza ver que morren medios en galego e non morren medios en español. Despois foron morrendo medios en español, ou foron tendo problemas graves económicos, como todos coñecedes, que é o caso del Correo Gallego, non? Acabou como acabou. E non só el Correo Gallego, os podo asegurar que xornais, prácticamente todos os grandes xornais galegos sufren graves problemas económicos e se sustentan é gracias ao diñeiro que lle dá as institucións, principalmente a Xunta de Galicia, vale? Non vou a poñer nomes porque non quero poñer nomes, pero podo asegurar prácticamente todos, se non todos, dos grandes medios, non? Entón, pasamos ese momento duro e despois hubo un rexurdir, un renacemento, que a verdade para min foi unha alegría poder comprobar que había iniciativas propias no idioma, que había xente que apoiaba iniciativas en galego e sobre todo proxectos xornalísticos solventes, porque unha das principais dificultades que temos os medios en galego é o apoio, digamos, dos lectores, por unha banda, e logo as escasas axudas institucionais para os medios en galego. Daí a necesidade de, durante esa época, xuntarnos un grupo de medios e impulsar a Asociación de Medios en Galego, porque un dos obxectivos era reclamar o que creemos que é xusto para os medios en galego, que teñen os medios en español e non temos os medios en galego. E despois, xa asocio ou vinculo isto a outra das miñas grandes paixóns, que son, obviamente, a lingua, como vos comentaba, e a historia, o patrimonio, a memoria oral, a memoria histórica, que tamén liga moito co título destas xornadas. Por que digo isto? Bueno, porque paralelamente digamos, ao desenvolvemento do Galicia Confidencial, fomos impulsando outros dous portais, un deles, eso me levou a ter discusións con moitos colegas, con moitos colegas de profesión e con moitos amigos, non? O termo neofalante, non? Eu son un firme defensor dos neofalantes. Podemos estar de acordo ou non, pero eu, digamos, na miña trayectoria profesional e agora docente, son profesor asociado na Universidade de Santiago, en xornalismo, e eu levo anos dando aulas e vou vendo a grave dificultade que teñen hoxe en día o estudantado a hora de expresarse en galego. Entón, como intentar potenciar ou volver a recuperar raíces do galego? Pois eu, o que vos decía, amosando experiencias, logo veremos algunha rápido que teño por aí, de xente tanto galega como non galega, que volve ás raíces, volve a usar o seu idioma, o idioma dos seus avós, o idioma, ao mellor, dos seus pais, que eles perderon polo camiño, vale? É unha realidade que é palpable, que está aí, que a veces non se fala moito delas, pero para min é fundamental, é dicir, e hai que, digamos, recoller a esta xente, potenciar a esta xente, que digamos, volve ás súas orixes e volve a recuperar o idioma que o mellor escoita, pero que non é o seu xa. Ben porque os seus pais xa non lle falaron, ben porque se cría nun entorno rural, ben porque unha persoa que é de fora do Estado ou de outros países europeos ou do resto do mundo ven a Galicia e síntese galega.
E iso que intentamos recuperar co portal Neofalantes. Logo veremos algúns casos, ademais, con milleiros de visualizacións. E paralelo a isto, hai outro portal asociado a Galicia Confidencial que é Historia de Galicia. E Historia de Galicia é un portal tamén no cal falemos de historia, que é unha das grandes miñas paixóns. Eu veño hoxe en día de Tomiño, o meu concello, veño de montar un campo de voluntariado internacional no que estamos excavando unhas fortificacións militares da guerra da restauración portuguesa de 1640 a 1668, que toda esa parte da fronteira húmeda, da raya húmeda, da raya seca, convertiuse unha Ucrania de hoxe en día, sempre digo o mesmo, o sea, unha rede de fortificacións brutais. E iso que nun día nos separou, estamos intentando recuperarlo para unir a unha beira e a outra da fronteira. Estamos traballando un equipo da Universidade de Santiago con outro da Universidade de Domiño, bueno, pois intentando recuperar o que un día nos separou e que agora nos une, non? Decía que unha destas paixóns é a arqueoloxía, e o patrimonio e a memoria, vale? E dai a Historia de Galicia. Historia de Galicia nace tamén como un portal sobre historia, sobre a historia do noso país, en galego, obviamente, e sobre todo tentando recuperar, digo isto porque sí que nos enfocamos moitísimo en memoria, na memoria dos que xa non están e na memoria dos que un día un réxime fascista quixo silenciar, non? Temos aí contado moitas historias, temos feito unha serie de reportaxes moi interesantes sobre distintos digamos, persoas, loitadores que na súa época foron represaliados, algúns deles morreron recuperando historias esquecidas. E isto ven ao fío de que tamén vinculamos a importancia do patrimonio coa memoria e coa lingua. Ao final é todo un todo, e isto, en resume, o que vos quero dicir é que o meu objetivo final é normalizar o uso da lingua a todos os niveis, é dicir, a nivel do xornalismo, a nivel da historia, e a nivel digamos, da propia lingua e de intentar recuperar as nosas esencias, non as nosas orixes. E ese un pouquiño resumido, porque vamos a falar de varios temas, entonces non me quero tampouco ahora anticipar a outras cuestións que logo vamos a comentar, e además quero dar paso ao resto da xente. Ademais, fiamos moi ben porque fala de normalizar a lingua en todos os sectores e queríamos un pouco falar agora con Rebeca Munín, que lanzou unha pequena revista sobre tendencias, sobre gastronomía, sobre hostelería, que está tendo un éxito espectacular en toda Galicia, nomeadamente Santiago, na Coruña, e un pouco falando deso, da necesidade de que o galego estea presente en todos os sectores, pois vai nos contar un pouco como é a súa experiencia. Ola, pois, bos días a todos e a todas. Moitas grazas, Ubaldo, polas túas palabras, aínda que creo que o éxito espectacular en toda Galicia é moito dicir, eso espero conseguir algún día, pero de momento, digamos que temos presenza, sobre todo na Coruña e en Santiago, que é onde naceu o proxecto. Pero, bueno, antes de arrancar tamén quería dar as grazas ao Servizo de Normalización Lingüística da Universidade da Coruña por convidarme a esta mesa. Non tiña pensado falar tampouco moito do meu pasado, pero sí que como Xurxo comenzou a falar dos seus inicios, de repente eu acordeime, claro, eu estudiei xornalismo en Santiago, que é de onde son, e curiosamente as miñas primeiras prácticas foron no Galicia Hoxe, que me parece curioso retomalo, falar agora del, porque era un xornal pequeniño que estaba asociado ao Correo Galego, que durou uns anos o que puido, non? Pero despois xa desapareceu, porque se o Correo iba mal, pois imagínate, un xornal que tiñan pequeno en galego, pois foi dos primeiros en ir a pique, non? Pero que creo que tamén está ben reivindicar a súa labor, porque nese momento non existía nos diarios, non existía un medio
impreso en papel diario, non? Falando en galego, e se chamaba Galicia Hoxe. E aí estiven eu facendo as miñas primeiras prácticas, curiosamente. Despois xa pasei a outros medios onde, pois, en castelán, a Axencia F, en Galicia, e acabei tamén nun xornal que tamén me parece curioso. Hubo un momento que hubo un boom de medios gratuitos, estaba Metro, 20 minutos, todos en castelán, hubo un que se fixo en Santiago, que se chamaba Santiago 7, completamente en castelán, pero sí que facíamos unha cousa que me parece destacable, porque aínda hoxe en día non se fai en moitos medios, que é que se a persoa entrevistada falaba en galego, nos respetábamos, se escribía o artigo cosas declaracións ou a entrevista inteira en galego. Curioso porque se che digo que hoxe en día ainda hai medios que non o fan, non? E ben, despois de todo este pequeno periplo, pois xa chegou a parte na que decidín montar o meu propio proxecto que se chama Revista Pincha, que é unha revista, bueno, teño aquí o último número en papel, sai cada 2 meses, levamos en Santiago 9 anos, e na Coruña 3, e despois pois tamén a través da páxina web revistapincha.gal, onde imos aí metendo xa un pouco máis de contidos, máis de actualidade, e por suposto tamén estando nas redes sociais, en Facebook, Instagram e xe, porque hoxe en día pois tes que estar, non? Pero digamos que o noso forte sobre todo é o papel, porque non é tan sinxelo sacar produtos en papel, non? Completamente en galego. Eu recordo que cando comecei co proxecto, agora xa non tanto, pero naquel momento había xente que preguntaba por que o faz en galego, e eu sempre decía, pois porque estamos en Galicia, é un medio para Santiago que se dirixe ao público local, non entendía tampouco porque debería haber máis debate con iso, non? Penso que foi un acerto, hoxe en día considero que foi un acerto porque ademais de facer, pois de falar de uns temas moi concretos, non? Como son a astronomía, a cultura, as tendencias, tamén de algún xeito axudamos a que se entenda que a lingua galega pode ser válida para falar de calquera ámbito, non? Pois eso, desde un restaurante que acaba de abrir, desde un restaurante que utiliza que ten as súas cartas en galego, desde un artista que fai o seu espectáculo en galego, desde unha perspectiva artística máis innovadora, que ao final que se entenda que o galego está en todas esas, pode estar en todas esas partes. Porque tamén considero que moitas veces falase do galego como desde esa perspectiva de que hai que coidalo, de que hai que protexelo da situación que atravesa, que é certo, non? Que é unha parte completamente certa e que ademais últimamente tamén estamos vendo algúns retrocesos, entón efectivamente hai que protexela, pero tamén creo que hai que facer que o galego se vexa como un idioma atractivo, útil, que está nas tendencias, que está presente no día de hoxe, non? No día a día, que se asocia a creatividade, a innovación, a boa gastronomía, o talento que temos en Galicia, as novas tendencias, os proxectos que inspiran, que estemos construindo un imaginario diferente ao redor do galego. E aí os medios de comunicación pois teñen un labor moi importante porque, claro, son os que crean referentes, porque ao final os medios de comunicación somos os que decidimos, os que teñen voz, os que lle damos un espazo, non? En cada reportaxe, en cada entrevista, en cada artigo que publicamos en galego, pois estamos contribuindo a súa normalización, estamos contribuindo, ademais, en relación á memoria, que é o tema destas xornadas, pois a crear esa memoria, porque ademais de reflexionar sobre o que se leva feito, pois tamén temos que pensar sobre que memoria queremos deixar ás xeracións que veñen, non? E como estamos construindo a memoria na actualidade en sectores pois como podemos tratar en Pincha como a gastronomía ou a cultura. Gracias, Rebeca. Eu pensando tamén un pouco que falades de galego e falando un pouco tamén do que me toca, a verdade é que cando nos en 2007 pensamos en montar unha empresiña pequena en Corcubión, en montar o que pasa na costa, casi non houve debates, éramos unha empresiña ali vinculada co marketing, a creación de páxinas web, e en que facemos a lingua. Vivíamos en un entorno no que o 90% e pico da poboación falaba en galego, e a pesar de que
A Voz de Galicia, el Correo Gallego, o Diario de Bergantiños, o resto de medios de arredor falaba en castelán, nos parecía ridículo facelo en galego, non? Entón un pouco, o sea, en castelán. Entón un pouco foi evidente, non? Que pasa na costa un medio generalista e demais. Un pouco é distinto do que facemos hoxe en día no Xornal da Coruña. Xurxo e máis eu tamén estamos lanzando nestes últimos anos outro xornal comarcal a través da rede de Galicia Confidencial, que está impulsando Xurxo desde fai varios anos e que ten varios xornais pola xeografía galega, que un pouco sí que aí o galego é xa un signo de identidade. Na Coruña crear é o primeiro diario local, comarcal, digamos, na área coruñesa que fala en galego, e sí que aí é un signo de identidade. Pero a realidade é que na Costa da Morte, moitos igual lo sabedes, aquí non ten sentido escribir en castelán para o meu punto de vista. Seguimos avanzando, se vos parece, e queremos preguntarlle a Mario Velleiro, que estivo na creación dos Sermos e agora nos Diario, que para a Mega é un alicerce fundamental. Ademais, estamos super agradecidos da implicación de Roberto Vilameá a día de hoxe, que é o seu responsable na asociación, e que a día de hoxe é o único diario en papel de Galicia. A importancia que ten eso para o noso país, María. Sí, pois, bo día, grazas a todas e todos por estardes hoxe aquí, e grazas tamén nomeadamente á Universidade da Coruña por ter a ben organizar estas xornadas nun momento, ademais, en que o galego semella que desapareceu do debate público, da esfera política, como unha reivindicación propia. Pois, Ubaldo, facías agora referencia a Nós Diario, a Sermos Galiza, un pouquiño por irmos ao comezo. Sermos Galiza naceu en 2012 a través dun grupo promotor que consideraba pois que era preciso reforzar a lingua galega a través dos medios de comunicación, creando un sistema de comunicación propio en lingua galega, e pasados os anos, pois toda a comunidade de suscritoras e suscritores, porque Sermos Galiza, ademais de ser un diario digital, era tamén un semanario que saía todos os xoves, falaban da necesidade de ampliar os contidos e de sair de maneira diaria. Despois dunha longa e dura campaña que nos levou por toda Galiza a facer centos de actos públicos, no ti a ti, pois conversando sobre esa necesidade de que houbese un diario en papel en galego, conseguimos reunir o mínimo de subscricións que se calculaban que serían precisas para lanzar o diario en papel, Nos Diario. Así foi como se conseguiu chegar ás 3.000 suscricións naquel momento. Nacemos en 2020, o 1 de xaneiro saímos na rede, e os 2 meses, como ben sabemos todas e todos, chegou a COVID e supuxo pois toda unha revolución a que nos tivemos que adaptar todos os medios de comunicación en lingua galega tamén. Eu quería comentar aquí, non, pois nesta mesa na que estamos, na que fixemos alusión a eses comezos co tío Marcos da Portela, co vello do Pico Sagro, ata chegarmos a día doxe con diversas iniciativas que hai en lingua galega, ademais, non, que mostran pois unha diversidade e que o galego realmente pois está vivo no que o conxunto da sociedade galega. Quería falar tamén do sistema mediático que sufrimos neste país, e digo sufrimos porque está completamente condicionado ás axudas públicas. Quero dicir, aquí, os que estamos aquí sentados hoxe, sabemos ben que estamos competindo en desigualdade de condicións, non temos as mesmas cartas que o resto, hai un reparto completamente desigual de axudas públicas e hai unha realidade palpável. Falabades antes aquí de medios de comunicación que atravesaron diversas crises, do difícil que é manter iniciativas propias, medios independentes, medios críticos. Efectivamente, a min gustaríame que se vise que se en algún momento pois acaba esa fonte de financiamento que son as axudas públicas, gustaríame ver que medios de comunicación
falo de cabeceiras diarias en papel que todas e todos coñecemos, que hai unha dúcia aproximadamente na Galiza, cantas serían capaces de sobrevivir se recortamos esa villa, falando popularmente das axudas públicas? Moi pouquiñas, porque a día doxe os medios de comunicación máis coñecidos, non? Os que vemos pois por todas as partes, os que a Consellería de Educación paga para suscribirse, para mandar a todos os centros de ensino deste país, institutos, universidades, etcétera, etcétera. Claro, cantos deses sobrevivirían de non ser por esas axudas públicas que reciben? Porque estamos falando de que se está dopando de maneira artificial pois a meirande parte dos medios de comunicación que hai neste país. E non só iso, non estou falando aquí nin laiándome de que pois os nosos medios, os que formamos parte de Amega, non poidamos acceder ás subvencións, senón do inxusto reparto que hai a día doxe de axudas públicas. E, ademais, nun sistema completamente desigual, que, non esquezamos, por outra parte, está fomentando un lingüicidio por completo. Por qué? Porque está dopando con eses cartos, non, medios de comunicación, cuxa economía os levaría a estar na UCI neste momento, están recibindo inxente cantidades de fondos públicos por distintas vías, ben sexa as axudas publicadas no DOGA, mas tamén os convenios que son completamente opacos, tamén a publicidade institucional, diversas campañas de patrocinio, todo isto, medios de comunicación que están maioritariamente en castelán, e moitos deles tamén que incumplen ese mínimo que a Xunta de Galiza pois estabelece para recibir as subvencións vía DOGA, que é un 10% de publicacións en galego. Eso a día doxe ni siquiera se está a cumprir en moitos dos medios de comunicación que reciben esas axudas, xa por non falar tamén de toda a publicidade que se publica, publicidade institucional publicada en medios de comunicación que ademais deturpan a toponimia legal, como poden ser medios españois, ABC, etcétera, etcétera. Entón, estamos a día doxe xogando nun taboleiro completamente desigual, con distintas cartas en os que ademais están combatindo directamente contra nós. É dicir, falamos aquí da necesidade de normalizar o galego, de galeguizar Galiza, de facelo, non, de maneira positiva, pero todo isto non nos esquezamos que o estamos vivindo nun marco completamente desigual, en o que ademais, comentabas antes esas referencias a colegas vascos e cataláns, nos Diario en maio estivo presente na Asamblea Anual de Midas, que é unha asociación de medios europeos en linguas minorizadas e minoritarias tamén, e claro, comentábame o subdirector de Nos Diario que a inmensa maioría das intervencións públicas que tiveron lugar ali eran precisamente para comentar pois o modelo de financiamento que tiñan. E ao redor do 75% e do 90% do financiamento deses medios de comunicación procedía basicamente de administracións públicas. Todo o contrario que na Galiza, é dicir, fora daqui estáse axudando, estáse contribuindo a que pois as linguas propias e as linguas minorizadas gañan maior presenza nos medios de comunicación, que ademais son axentes socializadores, falábamos antes tamén de crearmos referentes, non? E claro, aquí pasa todo o contrario, xa non é só que non nos axuden, senón que directamente nos están atacando e directamente estamos competindo en desigualdade de condicións. E alén de todo isto, ademais, cunha falta de transparencia que chama poderosamente a atención, porque eu, como cidadá, a mí o que me gustaría saber é no que se están gastando os impostos, no que se están gastando os fondos públicos. A día doxe neste país non se sabe exactamente canto reciben as empresas xornalísticas de axudas públicas. E non falo só da Xunta de Galiza, falo tamén das deputacións, falo tamén de concellos. Iso é unha anormalidade completa, porque o normal sería coñecelo. O Goberno do Estado acaba de publicar non hai moito pois un dossier, unha especie de auditoría onde aparecen con luz e taquígrafos a onde se destinan pois todos os cartos relativos a publicidade, a convenios, etcétera, etcétera. Aquí non hai iso. Aquí o que hai son varias vías que emprega sobre todo a Xunta da Galiza para dopar eses medios de comunicación cos que ademais, curiosamente, comparte liña editorial, porque son medios de comunicación
dirixidos por empresas que teñen a mesma ideoloxía que o partido que sustenta o goberno galego. Claro, eso a que leva? Eso leva a que despois, pois nas axendas mediáticas apenas se fale de cuestións transcendentais, como por exemplo a política lingüística, os recortes en sanidade, a política forestal, máis tamén pois o espolio dos recursos naturais, proxectos foráneos como poden ser o de Altri, non? Que se non é polos medios independentes, por medios críticos, dos que representantes estamos aquí sentados, puxemos, investigamos, logo polos outros medios de comunicación, obviamente, publicábase só o que tiña a ver coa empresa, os intereses da empresa, os intereses do goberno galego e xa está. Mais tamén, pois, as denuncias de censura e de manipulación na CRTVG, cuestións como a memoria que hoxe nos trae aquí tamén, que, por certo, para Nós Diario é unha das seccións máis lidas, todo o que ten a ver coa historia, co Reino da Galiza, non? Que vivimos nun país, ademais, no que todo é tan anormal por responsabilidade de quen nos goberna, que, claro, publicas unha sección, Reino da Galiza, e arrasa literalmente. Ten moitísimas visitas por esa necesidade que temos de coñecermos o noso pasado, de coñecermos a nós mesmos sin que nos lo veñan a contar desde fora. E sen que veña unha historiografía imposta desde fora. Todo o que facemos desde aquí, eu creo que ademais que hai unha demanda real, non? Falabades tamén antes da comunidade importante que temos os medios de comunicación en galego, e se falamos desa comunidade importante, imaginade vos como sería esa comunidade de importante e de grande se chegamos a recibir axudas como o resto de medios de comunicación, non? Que editan a información en español. En ese contexto mediático tan adverso para a lingua galega, e no que ademais se nos combate con tanta furia, porque despois xa non só en que se nos neguen as axudas públicas, sino tamén que se nos negan, Xurxo, creo que tamén falo por vos, non? Cando se nos negan entrevistas. Por qué? Porque estamos afeitas e afeitos a que nos contratamos directamente con medios de comunicación, os que lles damos millóns de euros cada ano, as preguntas que nos teñen que facer, claro, ante un medio como Galicia Confidencial, como Nós Diario, deixar que lle fagamos unha entrevista a un conselleiro ou o propio presidente da Xunta, nin falar, porque están afeitos a día doxa que toda información sexa información a crítica por completo e información literalmente institucional, que parece máis elaborada por un gabinete de comunicación que por unha redacción profesional dun medio. Entón, eu creo que este é o contexto e penso que hai que falar del, porque se fala moi pouquiño desta realidade na que, ademais, están en xogo moitísimos fondos. Porque non esquezamos, aquí o diñeiro público repártese de distintas maneiras. Por unha vía están todas as axudas públicas a empresas xornalísticas e radios que se publican vía DOGA, onde se reparte aproximadamente 1,97 millóns de euros. Eso é transparente, aparece publicado, como digo, no Diario Oficial da Galiza cada ano. Por certo, axudas das que estamos incluídos medios como Nós Diario, como Galicia Confidencial, como outros tantos que están en Amega. Por outra vía están tamén, fronteses 1,97, están tamén as axudas para medios publicados íntegramente en galego. Aí non entran os digitais, vale? Aí son entran publicacións en papel. Estamos falando de 200.000 euros fronte a 1,97 millóns de euros. Vale, Sermos Galiza, pois con 52 números que sacaba cada ano antes de converterse en diario, pois tiña aproximadamente 30.000 euros, non chegaba a 30.000 euros dese total, non? A día doxe, con Nós Diario, recibimos exactamente o mesmo que en 2012. O sea, dalles igual que publiquemos 250 e pico números de Nós Diario ano, máis o Sermos Galiza como suplemento, é igual. Seguimos recibindo a mesma cantidade que apenas chega aos 30.000 euros. Pero isto é un pequeno anaco da torta do que se reparte, porque despois está unha cantidade inxente de diñeiro público que se reparte non sabemos como, de maneira completamente opaca, vía convenios con consellerías ou con organismos públicos, chámese pois Axencia para a Modernización Tecnolóxica da Galiza, chámese Augas de Galiza, chámese Turismo de Galiza, para facer publireportaxes e logo tamén con publicidade. Pois ben, o caso galego é tan anómalo
tan falto de transparencia que non existe maneira de coñecer eses mecanismos de reparto. O único que hai publicado é unha información publicada en 2018 por Sermos Galiza, daquela, unha reportaxe de investigación que levou tempo e moito traballo facer, e que cifraba en 20,3 millóns de euros, falo con datos de 2017, 20,30 millóns de euros os que se repartían cada ano por vía opaca, fora do que é o DOGA. O DOGA, lembrades que eran sobre 2 millóns. Pois ben, de maneira opaca, ao redor de 21 millóns de euros. Claro, neste contexto, como saberedes, pois traballar é moi complicado e cun medio sai adiante é o aínda máis, cando sobre todo poñen trabas para que poidamos consolidármonos, para que poidamos medrar e para conseguir, ademais, normalizar a lingua galega. Carai, abriu o melón, María, abriu o melón que ademais nos levamos en Amega, nos medios pequenos, décadas falando deste asunto. Intentamos impulsar dende Amega unha lei de publicidade institucional que presentamos no Rexistro do Parlamento, se tratou. A verdade é que a Xunta sempre foi poñendo un pouco por atrás para que vexades un pouco os datos, e agora Rebeca e Xurxo seguro que tamén queren falar un pouco deste tema, ainda que pensábamos falar de outras cousas, pero creo que tamén é un tema interesante. Pois deses 20-25 millóns que fala María, que pasa na costa, da Xunta recibe 500 euros anuais por unha campaña o 17 de maio e outra campaña o 25 de xullo, que agora está funcionando no diario, para que vexades un pouco as medidas. Deses 25 millóns, os medios en galego non chegamos, creo que a 150.000 euros, para que vexades a gravedade das cousas, non? Entón, un pouco, sí que a realidade económica de todos os pequenos medios que vertebramos o país a través da nosa lingua é complicada. Tórnase complicado vender publicidade, vivir da publicidade, que é do que vivimos a maioría. Moitos temos axudas municipais, de feito este concello colabora co noso diario, pero tórnase complicado vender publicidade en internet, na web, nun contexto económico no que vivimos neste país. Seguro que Xurxo e Rebeca teñen ganas de falar un pouco tamén deste tema. Empeza ti, Rebeca, porque se deixamos a Xurxo igual xa nos dan as 10:30. Sí, eu brevemente, pois efectivamente a situación é como ben expuxeron os meus compañeiros e compañeira. Eu creo que é tamén importante destacar que competimos con toda esta situación dos apoios institucionais e dos grandes grupos de comunicación, ao que se lle suma recentemente toda a parte das redes sociais e toda a rapidez das redes sociais e toda a información que consume a xente moza a través das redes e que lle fai non consumir os medios tradicionais, co cal a xente prefireu, por exemplo, no meu caso, que somos un medio gastronómico, claro, un dos anunciantes privados maioritarios que temos son bares e restaurantes que o mellor prefiren invitar a uns cantos influencers aos seus restaurantes que lle van a facer un vídeo antes que invertir en publicidade nun medio como a revista Pincha. E eu creo que aí é tamén un erro por parte, eu entendo así, hai anunciantes que o entenden como a min e por iso apoian a Pincha ou outros medios e outros non, porque eu creo que anunciarse nun medio en galego, nun medio local, non se pode ver só como unha acción comercial, sino que tes que ver tamén esa parte de apoiar un ecosistema cultural e unha comunidade, non? E apoiar o idioma, porque ao final estás apoiando a medios que van a facer que o galego sexa protagonista, que a nosa cultura sexa protagonista, non? E creo que falta un pouco por parte de moita xente ver esa parte de apoio tanto de anunciantes privados como, por suposto, tamén institucionais. E que nos obriga, pois, ao final, pois, a reinventarnos constantemente, a buscar diferentes maneiras de sair adiante, de buscar financiamento, pois, onde se poida e de sobrevivir, que ao final todos os medios, un problema que temos efectivamente en Amega é que a maioría dos medios somos pequenos e de aí esa necesidade de xuntarnos e de intentar sair adiante. Nos agora na
na asociación iniciamos como unha nova etapa, digamos, na que estamos intentando profesionalizarnos e conseguir ser o máis útiles posibles para os socios e socias. En ese sentido, pois estáse traballando na creación duns paquetes publicitarios conxuntos, a ver se somos quen de facelo para intentar, pois, indo todos da man, pois conseguir igual, aínda que temos pouca esperanza en certos circunstancias, non? Pero bueno, intentar facer forza, non? Xuntarnos entre todos, que ao final temos os mesmos problemas, incluso tamén con medios de outras comunidades en Galicia, Cataluña, Euskadi, non? Que teñen asociacións máis grandes que a nosa, con uns contextos diferentes, pero que ao final tamén se enfrentan pois a esa necesidade de dignificar o traballo nos medios en linguas propias, de enfrentarse, pois como decía antes tamén, a retos agora actuais como pode ser a inteligencia artificial. Todo iso estamos intentando traballar con máis ilusión que outra cousa, pero con ánimos de seguir adiante. Xurxo, non te pases, que xa son -5. Prefiro non estenderme moito, xa penso que o dixo bastante ben claro María. Eu estou unha teima que levo anos, porque eu vivín esa época de morte de medios en galego provocada en parte pola cando chegou, en fin, non vou a non dicir calificativos, o señor que ahora está en Madrid dirixindo o Partido Popular, provocou unha sangría moi grande nos medios en galego. Eu vivín a época, a última etapa de Fraga, vivín o bipartito e vivín a época dese señor, non? E desde ese señor ata hoxe, non? E, claro, lembrome perfectamente, e supoño que boa parte dos que estades aquí nesta sala de conferencias vos acordades do primeiro gran medio para nós, para eses mozos, esas primeiras promocións de xornalismo e en galego era un referente que era Vieiros, e nos criamos, o sea, con Vieiros. Eu sempre falo da época de Vieiros, teño grandísimos amigos que traballaron en Vieiros, os últimos directores de Vieiros, con moita ilusión, porque Vieiros competía en igualdade de condicións con medios que naquel momento estaban nacendo en Cataluña e en Euskadi, non? É dicir, Vilaweb, que aínda vive, por certo, era o gran referente, pero dicir, Vieiros é que non naquel momento era Guncaría coa súa versión digital. Entón, eu empecé os meus inicios xornalísticos consumindo estes medios en galego, ese gran portal, e como foi subindo, ascendendo, ata que acabou morrendo, non? Igual que a nosa terra, como sabe María, que tamén traballo na nosa terra, é dicir, como esos medios, digamos, cando hubo gobernos que apoiaban a lingua, e hai que dicirlo así, porque hai gobernos que apoian a lingua e hai outros que non a apoian, crea necesario tamén axudar os medios en galego, non? Claro, que pasou despois? Pois o que vos comentaba, foi toda unha continuación de peches, de cabeceras históricas, de pequenos proxectos. Acórdame de Oibo, que é un proxecto cultural que quedou polo camiño, Gaceta Nación, o sea, hubo un montón de proxectos en Disque Cool, que tamén, non sei se vos diría que era un pouco avanzadilla do que de Pincha, un medio en galego tamén de tendencias, un montón de medios que eu vivín como xurdiron e como morreron, e para min doíame o corazón, porque, decir, foise quebrando todo un ecosistema mediático e quedamos ali 2 ou 3, o sea, e era, por qué? Porque chegou un señor e decidiu que había que exterminar o galego, entón, e unha vicepresidenta que sigue con él ali en Madrid, unha vicepresidenta, creo que todos os que falamos de comunidade sabemos a que nos referimos cando falamos da vicepresidenta, que era que levaba todo o entramado mediático e que o sigue levando, e como unha das súas obsesións é rematar con todo isto, non? Digo que
case, afortunadamente non o conseguiu, pero estivo a piques, non? E eu, fronte a este, digamos, este discurso apocalíptico, eu sempre me acordo de Euteriño cando falaba sempre de apocalípticos integrados na carreira, eu gustame a veces ir trascender e dicir, bueno, está ben, é dicir, pero eu xa co paso do tempo aprendín tamén a ollar cara adiante, é dicir, xa está, é dicir, sabemos o que hai, eu vivín toda esa época, e logo nos temos que tirar para adiante co que temos e sobre todo insistir sempre no noso público, é dicir, que ao final é o que nos sostén, é dicir, os nosos lectores, a comunidade galegofalante principalmente, e logo a comunidade galegofalante que tamén nos sigue, é dicir, eu tamén o noto en Galicia Confidencial, que hai xente que non é galegofalante que nos segue. E o meu obxectivo é, se non és galegofalante, polo menos introducirte na lingua, é dicir, que vexas que tes información en galego tan o máis importante que la voz de Galicia, vale? E por iso insisto sempre en que ao final o que sustenta a comunidade é a comunidade de falantes dunha lingua. Porque eu vivín todas estas batallas, sigo as vivindo, sigo as digamos, todos os días chocando con elas, que a falta de publicidade institucional, de que os medios en galego son discriminados, pero xa é un discurso que levamos, eu levo tantos anos que eu sempre digo, ahora, vamos pa diante, veña, seguimos pa diante, seguimos enfrontándonos, é un muro co que estamos chocando sempre, vamos a seguir chocando, pero se o muro está aquí, vamos a intentar vadealo, vale? Porque senón é algo que é dicir, se esperamos por iso, nos vai a pasar como esa época negra. Entón, sempre insisto en o soporte, o apoio do noso público como principal soporte. Logo outro xa se verá, vale? Obviamente temos que pelealo, porque non é normal que haxa 25 millóns, efectivamente, María falaba desa información que deran o nos diario, eu levo anos falando de sacando os convenios tamén da Xunta e era escandaloso, o sea, era de ir a Consello da Xunta e preguntar que pasa aquí, como é isto posible, como excluídes así tan vilmente os medios en galego, os requisitos, es que non estades no JD, que non estades en Conscor, que non estades en non sei que. Nos estábamos en todas as plataformas de medición a Galicia Confidencial e cumplías absolutamente todas as normas. Entonces, os primeiros anos non había as normas de traballadores. Claro, porque os medios en galego son os medios... Es que non temos unha estrutura empresarial moi sólida. Entón, éramos 2, 3 personas contratadas. Entón, 5 personas contratadas. Vale, cando chegades vos e xa superan os 5, entón xa buscan outro. O sea, sempre están buscando excusas. O sea, era sempre contra un muro. E eu, digamos, que personalmente adoptei esa postura, xa paso de darme contra o muro, vou vadear o muro, vou superalo. E xa está, é dicir, xa está, é dicir, seguimos con esa loita, pero vamos a intentar superala, vamos a intentar vadeala e seguimos para adiante. Ao final, sempre digo, o máis importante é a comunidade que temos, que é a que nos soporta. Entón, para min é moi importante ter isto en claro e ter claro que hai gobernos que apoian o galego e hai gobernos que non apoian. E estamos nun goberno que desafortunadamente non apoia o galego. Xa non é que non o apoie, disculpa que te interrompa, é que directamente combate-o, entón, claro, por iso a mí me gusta facer fincapé tamén no ecosistema mediático que vivimos, que é completamente anormal, efectivamente, que faz? Cruzar de brazos? Pois non, o que faz é pois no día a día, loitalo, ir para adiante, por exemplo, en nos diarios son conscientes, seguir denunciando, e sobre todo, pois cando temos foros públicos, que as persoas tamén coñezan cal é a realidade que existe, porque moitas veces se di, non hai tantos medios en galego como en español, porque non hai audiencia, porque non hai tantos medios en español, en galego, porque hai quen aposta por eliminar a lingua galega, porque xa non é só non apoiar, é directamente combater como unha ideoloxía de seu, non? Entón,
Nos, por exemplo, nos diarios sí que é certo que moitas persoas desa comunidade da que ti falas, que realmente a que sustenta o medio de comunicación vía suscripcións e vía compra nos quioscos, que che di, por que non saídes todos os días da semana e así podedes salvar esa barreira que vos poñen de non entrades nas axudas do DOGA porque non sodes diario. E logo vos van a poñer outra. Claro, van poñer outra, non? E sempre, porque é unha cuestión ideolóxica, é unha cuestión de combate total. E despois, o que decías de ir mirando pro futuro, seguir loitando, por suposto, e sería bo, non? Consolidar, crearmos entre todas e todos, pois, un sistema mediático propio forte en lingua galega, mais ao día de hoxe é complicadísimo, e sobre todo se non hai unha base que acredite na necesidade de termos medios de comunicación en galego e que os apoie económicamente. Non, claro, é que é fundamental, pero é o que comentamos, temos que seguir adiante e esa loita hai que seguir dando, pero e que a xente saiba o que hai, porque eu comecei a charla dicindo que o ecosistema de medios en galego non se sustenta sin axudas institucionales. E digo prácticamente, se digo prácticamente, diría casi ningún medio en galego, o sea, perdón, en español, claro, porque realmente sustentámonos, por iso estamos aquí e seguimos anos despois, mas é complicadísimo o día a día, e as persoas que estamos aquí somos conscientes diso, non? Eu creo que tamén é algo que hai que denunciar e hai que facer saber ás persoas cada vez que teñamos posibilidade, porque claro, ao final o traballo do día a día non sae da nada, nin nolo regalan. E se falamos de memoria histórica, estamos facendo un exercicio de resistencia histórica tamén. Importante. Dende logo é un dos debates que temos, disculpade, porque isto é un debate que temos continuamente na Mega, e de feito tivemos casi un cambio de mentalidade fai 5 ou 6 anos, cando levábamos moito tempo con unha actitude supercrítica, e cada vez que facíamos un comunicado ou unha gala dos días dos medios en galego, unha festa, sempre era un pouco criticando a falta de axudas públicas, todo isto que vimos falando ahora, que hai que seguir denunciando continuamente, pero un pouco recordo unha gala que fixemos en Pontevedra con Touriñán, e nos dixo, jolín, estades todo o día chorando, chicos. Saca de peito, joder, que hai cantos medios dicides que hai, 100 e pico medios, pues saca de peito, jolín. E un pouco sí que cambiamos o discurso, seguimos detrás da lei de publicidade institucional, seguimos detrás de buscando eso, apretándolle todo o que podemos, pero sí que é verdad que temos un discurso máis sano e máis potente. Tiñamos ganas de falar tamén, ademais, que viña moi ben o caso do gran reto que temos a día de hoxe os medios de comunicación, que adaptarnos aos novos discursos, as novas formas de consumo. Queríamos preguntarlle a María, de feito, como ve ela ahora nos colexios, nos institutos, ese consumo de información que fai a xente nova, que ademais aquí nos podíades contar vos a nós como consumides esa información a través das redes sociales e como os medios máis velloucos nos temos que adaptar a eses novos medios de contar as historias para combatir o auxe do fascismo que de 4 ou 5 anos para adiante se está convertindo en algo revolucionario ser de extrema dereita. Pero bueno, xa son as 15, aquí os xefes nos din que é mellor ir pechando e dando paso ás seguintes ponencias, así que moitas gracias por invitarnos e por atendernos.